Bos días a todos, amigos do Cabanillas. Hoxe atopei a Rosa, a Antón e a María. Tamén temos aquí a Silvia, eu xa canto aleluya, pensando en miña nai como ela tamén Julián. E mira para aquí, que a cousa é tan fina, só falta papá pitufo, atope a pitufina. Como anima a biblioteca, esta que a mí me mola, hai un dibuixo animado, aquí está o Bob Esponja. Con a cor amarela. Esta sala, compañeiros, pois non che ten desperdicio, tamén veo Don Cangrejo e aquí temos a Patricio. Eu sempre busco poder, agora xa sei quen manda, o que mande este home que é o fillo de Obama. Aquí temos a Juliña, aquí temos a Juliña, visteuse con moita presa, trouxo a camisa cadros que lle deixou Pablo Iglesias. Falando de Pablo Iglesias, chamoume moita atención que che están moi separados e Íñigo Errejón. A verdade, compañeiro, sempre se inspira o poeta neste amor tan inmenso de Romeo e Julieta. Este amor é tan intenso, este amor é unha locura, celebrar o casamento como novo señor cura. O señor cura amigo sempre leva da súa man o seu discípulo grande que o señor sacristán. Falarei vos da regueifa, antes estaba de moda, a regueifa, compañeros, ven sendo o pan de moda. ¡Qué bueno lo que estáis! ¡Viva Cabanillas forever!